do futuro do rural, pero como falar de futuro. Pois eu não me medrei, creo que sí. Como falar de futuro, decía, sin falar de corrupción? Esa corrupción que nos asfixia e que nos hipoteca o futuro e o desas novas xeracións, señor conselleiro. Esa corrupción que vostedes deixan e que hipoteca as xeracións vindeiras. Falaba vostede de futuro dos fillos, etc. Como deixa vostede o país? Falou vostede de despilfarro. Está vostede como membro do Partido Popular para falar de despilfarro aquí? Estou contextualizando con no, pero si non falamos de isto, aquí... Por favor, me deixa falar. Eu o único que lle pido é que os temas sustancianse en cada punto. O conselleiro de Educación rematou a súa intervención e, polo tanto, lle pido que... Non me dirixo máis a ele. Nada máis. Me vou a dirixir en xeral ao Partido Popular. Mire, despilfarro, e falan de despilfarro. Coa que está caendo, coa que está caendo co Partido Popular e vostedes falan de despilfarro, a corrupción que vostedes practican durante todos estes anos si que deixe hipotecado o futuro das xeracións vindeiras. Coñecimos esta semana a Operación Z, donde un empresario, membro do Partido Popular, daba diñeiro ao Partido Popular da Coruña, mantiña relacións con Carlos Negreira, con Beatriz Mato, con Héctor Cañete, la corazada del Partido Popular da Coruña. Coñecimos os contratos da trama púnica, coñecimos que Cofei, esa empresa que traballaba para Francisco Granados e outras hierbas, contratou tamén a Xunta de Galicia. Coñecimos a imputación de Ángela Cedes, de Rodrigo Rato, 75% do goberno do Partido Popular da época de Aznar está imputado. Cospedal cobraba en B, Rajoy cobraba en B, sobres. O Partido Popular fixo reformas millonarias na sede de Génova en B. Coñecimos as contas de Bárcenas en Suiza. Comenzamos a falar de medio rural. Estamos falando do futuro, no medio rural. Coñecimos que o exalcalde de Compostela, o señor Curral, probablemente imputado, foi premiado cun posto en Traxa, pola que moitos dos meus amigos, familiares, coñecidos, que as pasan canutas, mataría metafóricamente. Pola mitad de iso moita xente mataría. E este señor é premiado con un posto onde vai a gañar máis de 77.000 euros anuais. E iso son pequenas cosas, casos aislados, cuestións individuais. Hai xente honrada no Partido Popular. Claro que sí, claro que sí. Pero estructuralmente o Partido Popular é un partido corrupto de arriba a baixo. E a xente honrada do Partido Popular, o que debería de empezar é menos berrar os que falamos disto aquí e máis berrar os que están roubando dentro das súas filas. Póñanse a ele, señor, se non queren ser cómplices desta situación. Mírense para dentro. Chamo a cuestión por primeira vez, e non que nos estén chamando a cuestión. Porque si no... Xa está ben, xa estamos fartos, estamos moi fartos. Igual que estamos fartos de que tampouco asuman responsabilidades das políticas que deban desenvolvendo neste país no mundo rural. Señora Presidenta, xa empezo. Pero eu... Pero ahora, levanta 4 minutos falando de todo o mundo que deben parar. Por que estamos gobernados? Pois parece moi ben, pero se crecen a cuestión, por favor. Pois esas políticas que se desenvolveron tamén no mundo rural nos últimos 25, 30 anos tuveron os seus efectos. O abandono do noso rural, o seu embellecemento, a falta de perspectivas para a xente moza. Prácticamente só se desenvolveu un sector de xeito que podamos chamar un sector punteiro, como sector lácteo, pero sí, un sector lácteo con eivas moi coñecidas, con cuestións estruturais non resoltas, sin a base territorial necesaria para ser competitiva, sen obtención de produccións de valor engadido, etcétera.